Pois seguimos. Despois de Marcos ven Elena, se non me equivoco, verdad? A ver, aquí. Bueno, ven por aquí Elena. Elena Fernández Sedes, que ven da Universidade de Santiago de Compostela tamén. Vai-nos a falar, o título é Aprendendo Estatística con Learning Stats. Elena. Bueno, boas tardes, moitas grazas pola presentación. Eu son Elena Fernández, alumna desta facultade, en concreto estou rematando o grau en Matemáticas. E, bueno, hoxe quería dar a coñecer un poquinho máis o paquete Learning Stats. Bueno, Learning Stats é un paquete cunha finalidade docente, como pode amosar un pouco o título da presentación. Eu tiven a oportunidade de colaborar no seu desenvolvemento grazas ao CIDMAGA, que foi a entidade onde realicei pois as prácticas do grau. Bueno, antes de comezar a describilo brevemente, gustaríame mencionar que este paquete xorde como unha iniciativa de Mercedes Conde e Maribel Borrajo, as que, bueno, tamén lles quería dar as grazas aquí, aproveitando este momento, pois pola axuda brindada ao longo destes meses de traballo. Pois ben, dito isto, comezamos. Bueno, o paquete nace con diversos obxectivos, entre eles temos pois o de procura facer a estatística máis accesible tanto para estudantes como para profesionais de diversas áreas. Isto, pois, bueno, ven un pouco tamén motivado polas múltiples aplicacións que ten a estatística, como levamos vendo ao longo da xornada, pois, por exemplo, en medicina, en ecoloxía ou incluso en economía. Así, bueno, estas aplicacións fan que o feito de adquirir competencias estatísticas recibira pois moito interese nestes últimos anos, tamén pois con fins de análise de datos e interpretación dos mesmos. E, bueno, así Learning Stats pois xorde un pouco para facilitar este proceso de ensino-aprendizaxe e facelo pois un pouco máis intuitivo. Deixo-vos aquí este código que, bueno, se queréis escanear agora, perfecto, senón tamén mo podéis pedir para logo. Se o escaneades, levarávos a máis información sobre o paquete ou sobre algunha función concreta que querades mirar. Bueno, con isto presento as principais características do paquete. En primeiro lugar, en a liña do que estaba a dicir, preséntase como unha ferramenta didáctica que permite pois, bueno, levar á práctica diferentes conceptos teóricos que se poden traballar en calquera materia de estatística. Logo tamén prioriza tanto intuitividade como a sinxeleza de uso e para iso pois, bueno, procurouse dotar as funcións de nomes que resultasen representativos do procedimento que realizan. E tamén, a mirande parte delas, proporcionan representacións gráficas pois para visualizar dun xeito máis claro co que se está a traballar. Logo, proporciona mensaxes de rugaviso facilmente comprensibles. Isto resulta de gran axuda, sobre todo, bueno, para que o usuario evite invertir un montón de tempo na procura pois dun erro ou o que sexa. Tamén é versátil no sentido de que abrangue as principais áreas da estatística, que como se mostran na pantalla son a estatística descriptiva, os modelos de probabilidade, inferencia estatística e modelos de regresión. E finalmente mencionar tamén que contén conxuntos de datos para ilustrar o uso na práctica pois os diferentes procedementos e ferramentas implementadas. Bueno, descrito brevemente o paquete, no que segue, presentarei as últimas funcións que se implementaron e que creo que aínda non están incorporadas na última actualización do paquete, pero, bueno, intentarei explicalas brevemente e por algúns exemplos. Pois ben, estas ferramentas que se implementaron recentemente están pensadas para levar a cabo contrastes de bondade de axuste en distribución. Isto é, o seu obxectivo é avaliar se os datos dunha determinada mostra seguen ou non unha distribución de probabilidade teórica. E para iso, o usuario disporá por unha banda de ferramentas gráficas que lle permiten ter unha lixeira intuición sobre como vai ir o contraste e, por outra banda, pois, os propios contrastes de hipóteses. Bueno, como sabemos, todo contraste de hipótese plantease baixo unha hipótese nula e cunha hipótese alternativa.
como estamos traballando con contrastes de bondade de axuste en distribución, pois teríamos dous casos. O primeiro que figura na diapositiva sería o caso de hipótese nula simple, onde f igualase a f0, sendo pois, bueno, f a función de distribución dunha certa variable aleatoria sobre a que se extrae a mostra. E logo, bueno, a f0 é unha función de distribución que está especificada. E pola outra banda, temos o caso de hipótese nula composta, bueno, que é un pouco máis xeral, e simplemente o que di é se f segue un determinado modelo paramétrico, como pode ser pois, a familia de distribucións normais, ou exponencial, ou o que sexa. Vale, entón, os test implementados, os test considerados, foron o test de Kolmogorov-Smirnov, que permiten realizar este tipo de probas cando a distribución involucrada é continua, e como caso particular, destacamos o test de Lilliefors, que contrasta normalidade. Os estatísticos para realizar o contraste son os que figuran aquí. O da dereita, bueno, o que se coñece como estatístico de Kolmogorov-Smirnov, e o outro que se emprega pois, cando a hipótese nula é composta e, por ende, hai que estimar os parámetros en base á mostra proporcionada. E, por outra banda, está o test Chi-Cadrado, que contrasta a bondade de axuste, permitindo considerar tanto distribucións continuas como é o primeiro caso e tamén neste caso distribucións discretas. E bueno, como todos os test Chi-Cadrado basease na comparación de frecuencias observadas e esperadas en cada categoría na que se divide a mostra, e bueno, e por iso o estatístico de contraste adopta a expresión que vemos pois, ao fondo da, bueno, ao final da diapositiva. Vale, agora paso a presentar brevemente as funcións implementadas. Dentro da parte de ferramentas gráficas temos a función Plot Distribution, que na liña do que dicía antes permite ao usuario obter unha breve intuición, unha pequena intuición sobre como se vai desenvolver o contraste, xa que elabora representacións gráficas que permiten comparar as funcións de distribución pois, teórica e a estimada en base á mostra. E, bueno, a parte das de distribución, tamén a de densidade ou masa de probabilidade se a distribución pois, é discreta. E logo temos outras dúas, que son as que realizan os contrastes. A segunda que figura aquí realiza o contraste de Kolmogorov-Smirnov e tamén contempla a posibilidade de que os parámetros precisen ser estimados. Para a implementación deste caso, seguiuse pois, a metodoloxía coa que traballa o test de Lilliefors. E logo, bueno, a última función, que é GovChess-Test, realiza pois, simplemente o test Chi-Cadrado, tamén contemplando o caso onde os parámetros pois, precisen ser estimados. Vale, agora xa, bueno, para rematar por aí pois, algúns exemplos, explicando tamén brevemente os argumentos de cada unha das funcións. Pois, bueno, neste exemplo, interésanos estudar e avaliar se os datos pois, da mostra que aparece na primeira liña do cadro segue unha distribución normal. Isto é, realizaremos pois, un test de Lilliefors. Para iso, bueno, empregaremos en primeiro lugar a función Plot Distribution, que presenta os seguintes argumentos. X pois, é o vector que contén a mostra dos datos. Dist é o nome da distribución teórica coa que se quere traballar. Neste caso, como é un contraste de normalidade, pois temos que pôr norm, aínda que, bueno, o usuario sempre pode consultar a axuda da función para pois, ver que outras distribucións están implementadas. Temos tamén type, que é un argumento que especifica o tipo de representacións que se desexan obter. Neste caso, pon B do inglés both, que significa que imos obter a representación relativa á función de distribución, pero tamén á función de densidade. Se só queremos a de distribución, pois poñeríamos dist, e se só queremos a de densidade, pois dem. E logo, bueno, os argumentos restantes que aparecen no cadro, pois simplemente permiten ao usuario modificar as cores na representación, pois ao seu gusto. Bueno, mencionar tamén que no último ítem da lista está tita. Tita é o vector de parámetros. Neste caso, observamos que non se escribe como tal no código e iso indica a función que terá que estimar os parámetros, pois neste caso, dunha distribución normal en base a esa mostra. Bueno, executando isto, obteríamos a seguinte saída por pantalla, esta que do segundo cadro. En primeiro lugar, pois, figura a distribución teórica que lle pasamos á función e logo as estimacións dos parámetros. Bueno, neste caso, como é unha normal, aparecen dúas cifras, pero, bueno, de novo, na axuda da función, o usuario pois, podería
ver como está parametrizada cada unha das distribucións implementadas. E, bueno, tamén observamos aquí un aviso que simplemente o que lle está a dicir o usuario é que se están estimando os parámetros. Vale, bueno, aquí teríamos as representacións obtidas con esta función. En cor vermella temos as teóricas e en cor azul as estimacións non paramétricas. Vale, e agora realizamos o test, pois neste caso un test de Liniforce e, polo tanto, empregamos a función govKSTest. Os dous primeiros argumentos que figuran aquí son idénticos aos da función anterior. Logo temos plot, que é un argumento que simplemente lle indica a función se o usuario quere obter ou non unha representación do contraste. Alfa é o nivel de significación do contraste. LWD, pois tamén é un parámetro gráfico para especificar o grosor das liñas. E B, simplemente o número de repeticións da simulación Monte Carlo. Con esta simulación, o que se falle no caso da hipótese nula composta, pois simular a distribución de estadístico de contraste e para o posterior cálculo do p-valor. Nada máis que engadir en canto a estes argumentos. Entón, bueno, temos a seguinte saída por pantalla, onde en primeiro lugar observamos o tipo de proba que se está a realizar, logo as hipótesis do contraste, a estimación dos parámetros e finalmente lembrase o usuario pois a fórmula do estatístico de contraste, o nivel de significación empregado. Bueno, tamén temos a rexión de rexeitamento, tamén, bueno, o p-valor e o valor observado do estatístico. E, bueno, tamén obteríamos esta representación para o contraste, onde figura pois a rexión de rexeitamento, a rexión sombreada pois polo p-valor e iso. Vale, neste segundo exemplo, pois un pouco máis do mesmo. Neste caso, interésanos estudar se a mostra que figura aí no vector que chamamos datos 2 segue unha exponencial, neste caso de parámetro especificado, sería unha exponencial de media 1. Empregando de novo a función plot distribution, pois obtemos estes gráficos que nun principio podemos intuir que, bueno, que sí que se asemellan bastante. Pero, sen embargo, cando facemos un test de Kolmogorov, obtemos un p-valor moi pequeno. Con isto, o que quero no que quero incidir é que moitas veces nos fiamos simplemente da representación gráfica que obtemos sin chegar a recurrir ao contraste bueno, que está ben ter unha ferramenta gráfica para ter unha lixeira intuición, pero non nos debemos de fiar simplemente desta. Bueno, xa para rematar, o último exemplo sería de novo un contraste de bondade de axuste, pero neste caso con distribución discreta. Facemos plot distribution e obtemos pois a función de masa e probabilidade e de novo a comparativa das funcións de distribución. Como dixen, a distribución é discreta, polo tanto temos que hacer un test chi cadrado coa función esta aquí, cuxos argumentos pois son idénticos os da función anterior. Simplemente mencionar o argumento xNames, que é o terceiro da lista, que o que fai é permitirlle ao usuario, en lugar de introducir no argumento X a mostra inteira, introducir pois as frecuencias observadas en cada unha das categorías, e xName sería o vector que contén o nome de cada unha das categorías, bueno, os nomes de cada unha das categorías. Nada, a saída tamén bastante similar a da outra función que realiza o test de Kolmogorov, pero neste caso inclúe máis información, xa que obtemos tamén unha táboa de frecuencias observadas, unha táboa de frecuencias esperadas e, bueno, logo un aviso que está máis relacionado coa teoría detrás do contraste, que simplemente o que di o usuario é que tiveronse que agrupar algunhas categorías pois para que o test funcionase correctamente. E, de novo, pois unha representación. Vale, antes de rematar, moi brevemente, como nas características do paquete mencionei que presentaba mensaxes de erro aviso facilmente comprensibles, pois considerei por algúns exemplos aquí. Neste caso, a función que realiza o test de Kolmogorov, pois supoñamos que pasamos unha distribución que non está implementada, neste caso unha Poisson pois non o vai estar xa que é discreta, pois o programa avísanos de que, pois iso, que non está implementada e detalla as que sí que están. Mais do mesmo coa función que realiza o test chi cadrado, neste caso pois se puxo un nivel de significación que non está no intervalo 0,1, entón pois tamén avisa o usuario, e o mesmo co argumento type da función plot distribution. E, bueno, así para rematar, un
pequeno resumo é que o paquete preséntase pois iso como unha ferramenta didáctica que facilita a comprensión a través de exemplos, como acabamos de ver, e promove unha aprendizaxe tanto activa, intuitiva e consciente. Nada, pola miña parte nada máis que engadir. Moitas gracias. Gracias, Elena. ¿Alguna pregunta para Fred y Elena? Gracias, Elena, pola presentación. Creo que teño que darche moitas gracias. Moitas gracias pola presentación, porque o fixeches moi ben. Gracias polo traballo feito. Gracias por ser unha alumna de grado e que te animes a participar, porque de verdad que é moi difícil, vale? Incluso, Marta, pode saber que tivemos máis compañeras túas en Cizmaga e que lles insistimos que tiñan cousas super chulas para contar hoxe aquí e non houve forma de convencelas. Entonces, xa por eso, 1.000.000 de gracias. Se tuviéramos aquí un agasallo tal, sería para ti. Serías serías a máxima merecedora. E despois, porque o explicaches moi ben. Non teño ninguna pregunta para ti, por qué? Porque eu xa son usuaria do Poso Paquete, vale? Impartindo docencia con Maribel en odontoloxía e empreguei este paquete. Me parece super didáctico, sobre todo naquelas áreas ou naquelas titulacións donde non están tan habituados a programar ou a entender incluso cousas de matemáticas, ¿no? O tema do P-valor, rexión rechazo, rexión de aceptación, que son temas que suelen costar e que cando utilizas as funcións básicas que veñen no paquete base de R, que claro, ti os usas e como comprendes o que fai, para adiante. Pero esta xente que ao mellor non está tan acostumada como a nós, non entende que significa se o P-valor é máis grande que unha cantidade, máis pequena, como se pon a hipótese nula, como se pon... Todo eso a xente normalmente non o sabe ou non se para a ler a axuda, porque se lees a axuda, sabrías. Co cal, felicidades novamente. Eu o ano pasado tamén impartín clase en inteligencia artificial, xente que dices tú, bueno, pues teñen un perfil que van a cacharrear máis e tal, e aínda así as funcións habituais do paquete base lles costan, e entonces eu despois nas sesións prácticas tamén lles amosaba este paquete e entendíano todo perfectísimamente. O sea, que gracias polo traballo desenvolvido. Muy bien. Gracias. Gracias.